Bueno, vos ide sumando xa por aí a este directo, este Comer e Falar Live, xa no que levamos dende o martes, mércores, xoves, venres e sábado, no quinto día de Comer e Falar Live, eh? Xa levamos uns cuantos amigos. Hola, Adriana, hola, Conchi, hola, Laura. Decía que levamos xa 5 días de Comer e Falar Live, contando aquí historias e conectando con moi boa xente, contando moitas cousas interesantes. Hoxe temos un mediodía máis gastronómico, vale? Non sei por que se ve tan mal, porque está tan oscuro. Isto vai como lle dá a gana, eh? Pero bueno, en fin, decía que hoxe vai estar especialmente gastronómico. Enseguida conectaremos con a nosa primeira invitada, vale? Di que estou nublado, que aínda non tomei o aperitivo, que quede claro que estou nublado. Bueno, non sei, a ver, deixademe facer así un pouco, a ver si isto se mantén un pouco mellor, e que non sei por que, neste caso, porque a luz, porque nada, cambia continuamente. Bueno, imos a probar a ver si pouco a pouco se vai vendo un poquiño mellor, eh? A ver, parece que ahora sí, podría verse, así vese un poquiño mellor, verdad? Eso. Bueno, hola, Cruzat, como estamos? Nada, que imos a conectar en breve xa coa primeira invitada. Como sempre, decirvos, un ratiño que nos queda por diante, unha horiña máis ou menos, vale? Van a ser a 1 do mediodía. Nestes directos estamos facendo todos os días, contando historias, falando con boa xente, e bueno, pasando un rato xuntos, que ao final é o que mola, non? Aí, bueno, eu creo que aí xa se ve un poquiño mellor. Xa levamos pasado moi boa xente estes días por aquí, eh? Moi bons amigos e amigas, grazas a todos, por suposto. Bueno, antes de conectar con a nosa invitada, que tal estades os que estades por aí? Eh? Que quite as gafas de Conchi do teléfono. Ah, quita as gafas, Conchi, di. Hola, Pepe Oliveira, que tamén está por aí. Eso, que como estades? Todos ben? Algunha novidade por aí por cada un dos vosos sitios? Que tal, Pepe? Xa estamos nela. Ostras, Xuanqui está poñendo aí o seu correo electrónico. Xuanqui, que pasa? Estás aproveitando isto para quedar con xente ou que? Eh? Bueno, nada, eso, que por diante tenemos ahora unha horiña para charlar de cousiñas. Hoxe imos a comezar falando de xeados, vale? Agora vos contarei por qué, cando falemos coa nosa invitada, a que imos xa a chamar, eh? Esperade, ímonos a ver. Aí empezamos a chamar a bailar. ¡Hey! Bueno, creo que xa está aí conectada. Hola, buenas. Hola, bos días, como estamos, María? Muy bien. Non te preocupes, a min non me vas a ver, vas a ver a miña cociña, vale? Ti por eso non te Vale. preocupes. Bueno, Aquí estoy. aí temos a María, vamos a ver si poñemos aquí para que se lle vexa ben. Aí está, aí. Un aplauso para María, aplauso virtual. Bravo. Gracias, gracias. Bueno, María, José Manuel, que tienes mérito a hacer esto. Imagino que viches algo de como vai a mecánica desto que estamos facendo estos días, non? Sí, correcto. Efectivamente, bueno, entón nada, a xente que irá comentando por aquí polo Facebook Live si queren facer algunha pregunta a María Caldelas, entre outras cousas de La Central Heladera. María, para empezar, como estamos? Bueno, aquí vamos, llevándolo como el resto de la ciudadanía lo mejor posible, ¿no? Pero bueno, bastante preocupados por la situación que estamos viviendo, ¿no? Es algo novedoso e inusual que gran parte de la gente nunca lo hemos vivido, una situación de alarma como esta y bueno, pero intentando llevarlo lo mejor posible y, por supuesto, quedándonos en casa, ¿no? María, últimamente nestos 5 días que levamos de Comer e Falar Live, pois a verdade é que prácticamente casi toda a xente que pasou por aquí son xente tremendamente activa, xente que no seu día a día son persoas que non paran, que van dun lado para outro. Ti eres unha delas. ¿Cómo estás levando esto? Bueno, pues mira, la verdad es que yo, como tengo cuatro niños pequeños, tampoco no te da mucho margen al tema del aburrimiento, ¿no? Pero nada, como si fuera un fin de semana normal, o sea, solo que es día a día, ¿no? O sea, levantándote, atendiendo a los niños, trabajando un poco desde casa y sobre todo intentando hacer mucho deporte, ¿no? Sobre todo los que tenemos la suerte, y más en estos momentos, de poder vivir en un pueblo y poder estar en contacto con la naturaleza, con el campo, pues como que te da otras energías especiales, ¿no? Poder salir fuera y poder respirar o, ¿sabes? Yo me acuerdo un montón de toda esa gente que está, muchos amigos que están metidos en pisos y la verdad es que somos afortunados los que vivimos en el pueblo, ¿no? Desde aquí quiero hacer un llamamiento a toda esta gente para que se vaya planteando de que hay que regresar a los pueblos, que aquí sí que hay mucha calidad de vida. Dende logo que sí, aquí, por exemplo, que sempre estamos apostando polo rural, non? Ainda falábamos estes días, non? Eu lembrábame de Vilariño de Conso, lembrábame do Caurel, de Trives, de Manzaneda, de toda esa zona, que tampouco te creas, María, que o están pasando ben. Esta mañá falaba con meu amigo, con noso querido Anxo de Trives, e contábame a preocupación que tiñan en Trives, porque Trives é unha poboación na que hai moita xente retornada que se ven no verán. Lembrade que, por exemplo, o mes de agosto en Trives é unha barbaridade de xente a que hai ali. De feito, mañán charlaremos, un dos nosos invitados de mañán pola noite será precisamente Anxo, e claro, están preocupados porque se ve un montón de xente. Voltouse un montón de xente e a xente está paseando pola calle como si nada. Sí, es que yo creo que el grado de responsabilidad que estamos viviendo es brutal, ¿no? ¿no? Por decirlo de alguna manera. Entonces, tanto la gente que se volvió a los pueblos como la gente que fue para su segunda residencia por la costa o por distintos puntos, tanto en Valencia como aquí en la zona, las Rías Baixas y todo esto, bueno, yo creo que están dando lecciones de ser personas bastante incivilizadas, aunque suene un poco fuerte decirlo, pero es que es la verdad, ¿no? De todas maneras, yo creo que las fronteras ya se debían haber cerrado, que se tenía que haber cortado todo tipo de movilidad y, como sigamos así permitiendo todo este tipo de excesos de ahora voy a comprar la lechuga, luego compro el pan, luego compro tal para poder salir, pues yo creo que esto, la verdad, no lo vamos a arreglar, ¿no? Aquí o nos unimos todos y nos encerramos en casa, o si no, esto se está complicando, ¿no? Quería facer precisamente ademais algunha recomendación porque hai territorios, como é o caso do Caurel, no que hai unha gran preocupación, como é lóxico, sobre todo nas zonas do rural, porque temos unha poboación tremendamente envellecida, non? Entón, de feito, hai un cartel na entrada do Caurel que di: "Dá a volta, pensa nos nosos maiores", porque si é certo que a gran porcentaxe de poboación que hai nesas zonas é dunha idade bastante avanzada, co cual xenera un peligro tremendo. Por eso, esa cuestión de responsabilidade que eu sigo vendo, porque onte vi imaxes que me parecían vamos, completamente absurdas de grandes cidades como Valencia, como Madrid, xente querendo sair de fin de semana. Pero vamos a ver, pero onde estamos? Eh? Onde estamos? En que planeta vivimos? Neste que nos queremos cargar? Eh? Ya. Es que yo creo que hay mucha gente que aún tiene el concepto de que están de vacaciones. Entonces, hasta que pues, por desgracia, le toque vivirlo de cerca, ¿no? O algo así, yo creo que no van a reaccionar, ¿no? Se ven que no van a trabajar, se ven que tienen a los niños en casa, y entonces, y aún por encima tuvimos buen tiempo, entonces la gente se cree que estamos en el mes de agosto. Y no, estamos viviendo una pandemia súper grave. Esto es un problema muy importante tanto para la sociedad como para la economía. Y yo creo que hay mucha gente a la que le da igual y que parece que no está reaccionando, ¿no?, a esta grave crisis que estamos sufriendo, ¿no? En fin, y que sufriremos, y que sufriremos. Porque ahora estamos. empezando, por decirlo de alguna forma, ¿no? Pero esto, la verdad es que yo creo que económicamente va a ser un año perdido para todas las empresas, ¿no? Sobre todo para los autónomos y pequeños empresarios como puedo ser yo o muchos de mis clientes y la verdad es que es un tema bastante complejo que debería preocupar, ¿no? Y sensibilizar un poco a la gente para que, oye, entre todos pedir pues que por favor que se queden en casa, ¿no? Que no estamos de vacaciones, que estamos pasando una etapa muy complicada para este país. De hecho, somos ya el tercer país del mundo, ¿no? De infectados. Es que, perdonad por la expresión, pero es que es muy heavy, ¿eh? Es complicado. É moi complicado e moi preocupante, ten que levarnos a reflexionar. Bueno, en todo caso, María, unha vez feito un pouco este análise da actualidade na que estamos todos pendentes, por suposto, xa vos dixen que este Comer e Falar Live quere ser, por unha banda, por suposto, un rato de entretenimento, de falar de gastronomía, que é un pouco o que nos falamos, e da vida en xeral, vale? E tamén de vez en cando, pois, tamén facer reflexións sobre a situación que temos e de vez en cando coñecer en distintos puntos como están as cousas, vale? Hoxe conectamos con María Caldelas, vale? Eu destes días teño deso, de que de repente me empezan a entrar antoxos, non? E un dos antoxos de repente que me entrou é dun xeado. E pensando en xeado dixen, quen está de moda agora mesmo no mundo dos xeados? La Central Heladera, eh? Verdad, María? Bueno, esperemos poder seguir manteniéndolo, la verdad. Es que es una... Para la empresa esto es una situación muy complicada y yo como gerente la verdad es que personalmente lo estás pasando fatal, sobre todo por, aunque quieras que no, son 27 empleados que tenemos y pues que te preocupas por ellos, te preocupas por el futuro de la empresa, aún no sabes qué vas a hacer, ¿no? Nosotros vamos a ver, fabricar, podríamos seguir fabricando igual. El problema que tenemos nosotros es que nuestro producto es súper fresco, es muy natural y total, todos nuestros despachos, o sea, nuestras heladerías, tanto franquiciadas como propias, está todo cerrado y después todos nuestros maravillosos clientes, ¿no? Tanto restauradores como cocineros, como hoteleros, claro, está todo el mundo cerrado. Entonces, claro. También seguir fabricando para estocar, pues la verdad es que me parece una tontería cuando nosotros lo que vendemos es un producto fresco y natural. Entonces, luego no le voy a vender a ninguno de mis clientes helados que tengan 2 meses o, bueno, porque como no sabes el tiempo que va a tardar en pasar esto, pues nada, hemos tomado la decisión de cerrar todos nuestros establecimientos, la fábrica, todo, ¿no? Claro, normal. Entonces seguimos haciendo trabajo desde casa con todos los futuros franquiciados que iban a abrir esta nueva temporada, que algunos los pescó con las obras del local, bueno, a otros ya comprando todo el tema de electrodomésticos, de material, claro. Y tal, pero bueno, la verdad, hablando con ellos, con nuestros distribuidores, bueno, estás un pouco preocupado por todo lo que te rodea, ¿no? Claro. Bueno, eu estaba vendo xa o teu clube de fans está conectado por aí xa, porque, bueno, xa andaba por aí Conchi de Cociñando Setas, Pedro Lalo falaba... Ah, que Conchi é un amor. Conchi falaba do teu xeado de boletus, Pedro Lalo falaba do de laranxa e jengibre. Sí. Bueno, xa conseguíchedes crear verdadeiros fans do produto. Pero antes de falar do produto, antes de falar da Central Heladera, falemos a xente de quen é María Caldelas. Que facías ti antes de facer xeados? Por que chegas a poñerte a facer xeados? A ver, contanos un pouco. Bueno, yo te cuento, vamos a ver. Yo me dediqué casi siempre, ¿no?, al tema de la hostelería. Entonces, regenté varias cafeterías aquí en Ourense y la verdad... Entonces, soy muy... me encanta hacer cosas distintas, me encanta emprender nuevos proyectos y hubo un momento aquí en Ourense donde cerraron las dos heladerías míticas, ¿no? Por decirlo de alguna forma, que eran la Ibense y el Cortijo. Una pena bajo mi punto de vista. Y entonces, pues oye, como empresaria, pues ahí al principio vimos un nicho de mercado, ¿no? De montar una heladería. Entonces empezamos con la heladería de la calle del Paseo, que es nuestro buque insignia, ¿no? Y empezamos a hacer el helado para nuestra propia heladería. ¿Qué pasó? Que ese helado, pues, empezó a probarlo hostelería, lo empezó a probar restauración y entonces nos empezaron a pedir y bueno, llegó un momento en que, claro, nosotros estábamos en un obrador de 30 metros cuadrados que la verdad o crecías o te estancabas. Claro. Y entonces nada, ahora ya estamos en el polígono. Todo esto gracias a toda esa gente que confía en nosotros, que confía en nuestro producto y que nos ayuda tanto a consumirlo como a contarlo, ¿no? Que entonces, y así vamos poco a poco y ahora pues oye, ya estamos vendiendo un montón de puntos de España, tenemos ya varios franquiciados. Este año, en junio, si todo sigue igual, abrimos heladería también en Puerto Banús. Bueno, estamos ahí con futuros proyectos súper interesantes que ahora mismo están un poco en stand-by, pero que esperemos que podamos reanudarlos pronto, ¿no? Bueno, Moi pronto. Decías unha cousa, María, moi interesante, e eu creo que foi unha cuestión clave tamén neste proxecto da Central Heladera, non? O gran paso adiante comezou cando realmente a hostelería, a alta gastronomía, empezou a descubrir o que estaba desfacendo, non? Eso foi un paso fundamental, non? E a importancia precisamente de traballar coa hostelería é unha desas claves tamén para evolucionar nos proxectos, non? Sí, está claro. Nosotros ahora mismo tenemos más de 300 referencias. Hacemos mucho helado a la carta para los chefs. Hoy tenemos, la verdad es que un nivel de cocineros que es brutal, brutal. O sea, tanto en Galicia como en España, pero bueno, yo siempre recalco que tenemos unos maravillosos cocineros en Ourense que le están dando un pulo a la gastronomía ourensana, que es una cosa brutal lo que se está viviendo, o sea que cada cual es mejor, cada cual desarrolla unas recetas más increíbles, ¿no? Y entonces nosotros queremos distinguirnos un poco del tema de heladería tradicional de toda la vida, aunque nuestro producto sea todo ecológico, bueno, ecológico, utilizamos todo leche ecológica de Colegial de Allariz, ¿no? Es la base de nuestras cremas. Intentamos utilizar todo producto de kilómetro cero. Y después, como te decía, pues esos helados a la carta para esos fantásticos chefs que hacen menús degustación y que, pues, que esta semana quieren un helado de boletus, como dice Conchi, y para la semana quieren uno de manzana verde o quieren uno de foie o como nosotros al ser tan artesanos nos podemos permitir hacer tiradas cortas, una tirada nuestra son de 10 litros de helado, entonces podemos hacer cosas raras, como digo yo. De cosas raras, de cousas raras imos a falar nun rato, eh? Cousas raras imos a falar nun rato. Se viches un poquiño o funcionamento deste Comer e Falar Live destes días, somos así un pouco frikis e raros, como podes comprobar. E eu sei que ademais a miña querida María Somos todos, efectivamente, pero a miña querida María ten un pasado de DJ, eh? Bueno, como sabes, eu teño este aparatiño Teño este aparato por aquí co que me pelexo todo o rato. É a historia da miña vida. Como vivo solo, falo co cacharro este. E entón temos incluso discusións, porque non me fai caso, moitas veces, pero bueno. Isto é o que hai. Primeiro, María. Ok, Google. Saluda a mi amiga María, por favor. Lo siento, no sé cómo ayudarte. Estoy aprendiendo. A ver, ti te das conta do que va a pasar, non? Ok, Google. Saluda a María. Hola, me encanta conocer gente nueva. É moi repetitiva nas súas frases. Bueno, Igualmente. Toca un ratiño de música. Bueno, por aí Conche di que esta primavera hai que probar con cantarelus. Arancha, que di que teño que traballar máis eso, o que o do cacharro este ou de estar solo, porque non sei moi ben. María, unha canción, algunha favorita, dime algo. Dime. A ver, dime algunha canción favorita túa. Bueno, mira, a mí es que me gusta todo tipo de música, ¿no? Ahora me fui a correr y estaba escuchando Franz Ferdinand, estaba escuchando Maroon 5, bueno, escucho un poco de todo, ¿no? Me encanta la música española y después por mi generación, ¿no? Que soy del 78, soy fan de Alejandro Sanz, ¿no? Pero bueno, en mi casa se escucha todo tipo de música, o sea que no te puedo decir. Escólleme unha, veña, que aínda poñeremos outra despois. Escolle unha, veña. Bueno, hoy estamos todos con la de Resistiré, ¿no? Yo creo que es la canción que hoy le preguntas a cualquier persona qué canción tiene en la cabeza y todo el mundo te va a decir la misma. Pois nada, temos que voltar a poñer entón Resistiré. Espera que lle vou pedir aquí a señorita, espera, eh? Ok, Claro. Ok, Google, ponme Resistiré del Dúo Dinámico. Resistiré, de Dúo Dinámico. Que sí, Lo Arancha, reproduzco a bailar. en YouTube Music. Veña. Todos a bailar. Pero vas hablando, ¿eh? Festa, veña. Vamos, María. Cuando pierda todas las batallas, cuando duerma con la soledad. Bueno, en ti aí no rural sales afora a cantar o Resistiré tamén? Sí, no, y tengo un altavoz grande y pongo la música a toda pastilla. O sea que como tampoco tengo muchos vecinos que me protesten. Claro, e a ventaxa do rural tamén é esa. Hombre, esto es una... En estos momentos, la verdad, sí, yo estoy encantada de vivir en el pueblo, pero desde siempre, pero en estos momentos la verdad es que es un pepino, es una gozada poder estar aquí, ¿no? Sin Bueno, duda. para os que non coñezades o traballo de la Central Heladera, que xa serán poucos, porque en Galicia creo que todos xa tivemos a sorte de descubrir, porque si é certo, María, que unha cousa que fas é que vas a todas as feiras, estás presente en todos os eventos, tratas de levar a túa marca a todos os sitios nos que podes, non? Sí, bueno, nosotros ahora mismo estamos con todo, o estábamos, ¿no? Con todo el tema de la expansión de la marca. La verdad es que es un producto que está gustando mucho. Yo siempre digo que yo no mando dosieres, ¿no? Yo mando mi producto y el que lo prueba, pues la verdad es que no es un producto que te deje indiferente, ¿no? Es un producto súper artesano que nació como una alternativa saludable a todo el tema del helado industrial, del yogur helado, bueno, de todas estas modas que teníamos, ¿no? Y entonces sí, intentamos ir a todo tipo de ferias, luego también tenemos una parte benéfica, ¿no? De colaborar con distintas asociaciones, cada vez que organizamos una gala, cada vez que, bueno, pues poner un poquito nuestro granito de arena con la sociedad, ¿no? Aparte de, no solo las empresas se basan en el tema económico, Sí, efectivamente. Evidentemente sí, ¿no? O sea, yo tengo 27 trabajadores, tengo que llegar a fin de mes y tengo que pagar esas nóminas. Pero si tú al mismo tiempo, pues hay una cena de cáncer o una cena de Cruz Roja o una cena de un instituto que están recaudando fondos para algo y tú puedes colaborar, pues la verdad es que nosotros siempre estuvimos, estamos y estaremos abiertos a colaborar con todo este tipo de cosas sociales, ¿no? Bueno, eu lembro que un dos encontros que tivemos este pasado ano foi no evento Gastronosa, alá na Cidade da Cultura, e eu lle decía naquel show cooking Que ben o pasamos, eh? co maestro Outumuro de la Taberna de Ourense, lle decía que lle faltaba facer un xeado de madeira, non? Porque realmente levaba feito xa prácticamente de todo. De feito, por exemplo, aí Miguel agora destacaba esos helados, esos xeados, perdón, con augas termais. Con auga termal, como é eso? Cóntame, María. Vamos a ver, ¿qué quieres? ¿La parte oficial o la parte oficiosa? Como se suele decir. A que ti máis che guste contar. La que más me guste. Bueno, pues esto fue una idea, o sea, Miguel lo sabe perfectamente porque fue un gran colaborador, igual que todos los miembros de Cociña Ourense, ¿no? Pero Miguel en especial estuvo ahí con nosotros a tope hasta que conseguimos conseguir y sacar esta receta, ¿no? Entonces siempre le estamos súper agradecidos y siempre lo estaremos, ¿no? Hicimos, la verdad es que un equipo fantástico. Y bueno, esto fue una noche de insomnio que se presentaba Termatalia y entonces llegué a fábrica y le dije a Ariana, que es la maestra heladera, ¿no? Que es una crack. Y entonces que teníamos que hacer un helado termal, ¿no? Un helado con sabor ourense y que hay más ourensano que nuestras aguas termales, ¿no? Entonces, pues empezamos a hacer distintas pruebas, distintas formas, no sabíamos si hacerlo con vino, si con infusiones, bueno, no lo teníamos muy claro, ¿no? Entonces ahí es donde pedimos consejo a los miembros de Cociña Ourense y a Miguel, ¿no? Y entonces él nos ayudó mucho a llegar al helado termal definitivo, ¿no? Que la verdad es que está gustando muchísimo, está siendo un pepino, ¿no? Por decirlo, nosotros nada, cogemos el agua de las Burgas, la dejamos enfriar, la pasteurizamos a 65 grados para matarle todos los gérmenes, pero no las propiedades mineromedicinales del agua. Y luego lo infusionamos con hierba luisa, lavanda, miel y limón, ¿no? Entonces conseguimos un helado depurativo, un helado bueno para la circulación, un helado bueno para la tensión. Es un helado al mismo tiempo muy enfocado para el tema de balnearios, spas, centros de belleza, ¿no? A donde tú vas a purificarte por fuera y mentalmente, y entonces esto lo haría por dentro, ¿no? Es decir, en vez de tomarte el típico té calentito que te ponen, que es lo menos apetecible del mundo después de salir, cuando sales de una sauna, tomarte un té caliente, pues bueno, un helado digestivo siempre es mucho más agradable, ¿no? Efectivamente. Y después es ese termal, y luego sacamos otras variantes de nuestros helados de fruta, son 100% fruta natural, y entonces si son con base agua, entonces así somos sin gluten, sin lactosa, veganos y tenemos menos de un 1% de materia grasa, ¿no? Entonces empezamos a hacer también con el agua termal pues los helados de frutas. La verdad es que está funcionando muy bien, ya tenemos convenios con bastantes balnearios, ¿no? Y bueno, y esperamos poder seguir con la comercialización una vez que pase todo esto, ¿no? Bueno, que tremendo, sabedes, non? O sea, a variedade deseado, xa falaba das cantidades de referencias que teñen agora mesmo, e ademais o traballo que se está facendo co tema da auga termal, que eu lembro que quen empezou a facer un pouco proxectos co auga termal foi o propio Miguel, con algunha cociña con auga termal precisamente, que fixera a presentación en Xantar no seu momento e todo eso, da que falou cando viaxamos tamén a Patagonia, xa falou tamén un pouco daquel concepto daquel viaxe, e de repente, pois, eso, María, a través de Central Heladera, sorprendeunos con todo isto. Pero non solamente hai esa sorpresa, non? Porque eu levo moitos anos falando do concepto dos xeados, non como elemento solamente de postre, non? Sino como un elemento para dentro da nosa cociña, un elemento salgado espectacular para xenerar texturas nos pratos, non? Eu nesto teño que lembrar que o primeiro, por exemplo, o primeiro xeado que probei no seu momento de pemento de Herbón, o había probado con Fabio Morganti, por exemplo, ou noutros sitios empezaran a elaborar pratos con xeados elaborados especificamente para ese prato co punto salgado, non? Neso sí que tamén fixeches unha aposta enorme, non, María? Porque tedes unha variedade de xeados, mesmo os de queixo, o de queixo azul, etcétera, etcétera, todos. Sí, el de Aires Moniz. Por exemplo, do Aires Moniz, un queixazo ademais espectacular. Quero decir, esa gran aposta polos xeados salgados é tamén un puntazo, non? O público debe de flipar con moitos deses sabores. Sí, bueno, la gente alucina un poco, pero bueno, el mérito no es nuestro en este caso, ¿no? Nosotros solo seguimos las tendencias de los grandes cocineros que tenemos hoy en día, ¿no? Entonces, pues empezamos a ver de que el helado no es un producto estacional, ¿no? Un helado te lo puedes tomar durante todo el año, un helado te lo puedes tomar de postre, un helado te lo puedes tomar, ahora estamos haciendo mogollón de helados de vino para bodegas porque quieren dar a catar a sus clientes su producto con otra textura, ¿no? Y claro, nosotros como todos nuestros helados se hacen con el propio producto, pues entonces, claro, el grado de sabor en el paladar es que es increíble, porque claro, nosotros hacemos un helado de vino, por ejemplo, es que lleva 3 botellas de vino. ¿Tres botellas de vino? 3 botellas de, claro, y son 5 litros de helado. Entonces, claro, cuando la gente lo prueba dice, no, es que sabe al vino, y yo, no, es que lleva el vino. Es igual que el queso, el Dairas Moniz, Suso lo sabe perfectamente, que 5 litros de helado pues lleva 800 gramos de queso, o el de queso de cabra lleva 1,2 kilos de queso de cabra. Nosotros hacemos un concepto distinto de helado, no utilizamos ni conservantes, ni colorantes, ni aditivos, ¿no? Entonces, bueno, de hecho, tengo una anécdota que seguro que como Miguel nos está viendo, se acordará. Yo le hice un helado para una bodega, ¿no? Y el helado era de vino blanco. Entonces, claro, al hacer el helado quedaba blanco. Y entonces, ellos lo querían con ese color, claro, que tiene el vino, ¿no? Y entonces lo llamé y le digo yo, tío, ¿cómo puedo darle ese colorcillo al helado sin que sea un colorante, ¿no? Porque, oye, tú le puedes echar un colorante alimenticio tal, pero como eso va en contra de la filosofía de nuestra empresa, claro. Entonces si me dice, échale partículas de oro. Es que es un crack. Partículas de oro. Entonces, le eché las partículas de oro y la verdad es que la bodega esa en concreto, sí, fliparon. Simplemente fliparon. Impresionante. O sea que... de feito... Entonces, pero bueno, eso esta es la magia, ¿no? De tener tanto amigos ya como colaboradores, como, bueno, gente que intentamos que entre todos la gastronomía dé un paso más, ¿no? Claro. Y entonces si un cocinero pues para acompañar un chuletón quiere un helado de queso azul, pues qué genial, o para un steak tartar un helado de mostaza es brutal, o los de algas que estamos haciendo para acompañar pescados. Bueno, es otra forma distinta, ¿no? De presentar los platos, claro. y de nosotros al mismo tiempo no limitarte solo a hacer lo típico vainilla, chocolate, fresa o tal, ¿no? Yo si voy a feria siempre voy con cosas raras, ¿no? De hecho, en la última me conocían como la gallega de los helados raros. Pero... Y entonces era lo que yo daba a entender, ¿no? Que si yo voy con sabores distintos, ¿no? Es porque pues mi vainilla es buena, mi chocolate es bueno, la fresa es buena, entonces, pero como dice Miguel, no vale parar y hay que continuar y hay que seguir innovando y buscando cosas que vayan acorde a la gastronomía que estamos teniendo, ¿no? Que es un espectáculo. Bueno, María, aproveito saudar xente por aí que entra como Bianca Coura, como Conchi, que comenta que canto glamour, películas de ouro, e María Zúñiga, sí. María de Zúñiga proponía xeado de gazpacho. Ah, pues sí, para la temporada. Sí, pois, lo haremos. Apunta sí, aí o xeado de gazpacho. De momento, sí. María, cal é o máis... Hacemos de tomate ya. De tomate ¿no? Ya tenemos, o de albahaca, todo esto sí que... Bueno, pero bueno, el gazpacho probaremos. Primeiro, estes cociñeiros que son todos uns bichos raros, cal é o máis raro xeado que che pediron? Hai de todo. Pero a ver, o que sexa máis raro para ti, a ver... Bueno, pues mira, el de la verdad es que uno que nos costó bastante hacerlo fue el de trufa, ¿no? Y después, pues, por ejemplo, los alcohólicos, ahora le cogimos el rollo y Y nos queda muy bien, ¿no? Pero ya sabes que el alcohol es muy complicado para que llegue al grado de congelación, ¿no? Entonces el helado de queimada, el helado de licor café, todos estos, pues, hombre, han costado un poquito más, ¿no? Pero bueno, poniéndole, si no sale a la primera, sale a la quinta o a la décima, pero hay que hacer pruebas, muestras y ponerle como a todo mucho cariño, ¿no? Bueno, di Arancha por aí que teñas moitísima sorte, que as túas ideas son geniais e que o teu concepto de empresa tamén, eh? Dá gusto escoitar estas cousas, eh? Dá gusto, muchísimas gracias, sí. Bueno, María, a verdade é que tiña moita ganas de ter esta charla contigo dende fai moito tempo, de roubarche un ratiño de tempo, e mira, que tiña que vir o coronavirus, para conseguir pues, ya ves, charlar, manda narices, eh? É increíble. Bueno, non sei se de repente perdimos un momentiño. María, quería agradecerche moitísimo que estiveras ¿Ahora? Ahora sí que ti nos escoitas. Vale. Nos escoitas, non? Perfectamente. Bueno, decía que Sí. para min foi un verdadeiro placer que estiveras con nos hoxe neste Comer e Falar Live. Xa iremos pensando en que retos plantexarte para novos sabores, eh? Que Sin problema. Aparte ahora temos tempo. Por eso. Seguirei dando voltas eu, eh? Por aí tamén podedes comentar ideas como fixo a nosa amiga María Zúñiga. Antes de rematar, porque en un ratiño imos a conectar con Xoan Quemeixeiras, pero antes de rematar, querida María, pide unha canción para despedir. Pues te voy a pedir la de Cero, de Dani Martín. Cero, de Dani Martín. Para que empecemos todos de cero con mogollón de fuerzas y de energías. Espera, espera que lle vou a pedir a señorita, espera, eh? A ver si te hace caso, Sí. ¿eh? Ok. Yo creo que Espera. No sé si no la tendrás un pouco aburrida, ¿eh? Non, ela me ten aburrido a min. Espera, ok Google. Ponme desde de cero. Ui, que pasou aí? Desde cero con Melendi de Beret. Lo pongo en YouTube Music. Ok Google, que no. Espera, va, eh. Tomo nota. Ok Google. Cero, de Dani Martín. De acuerdo, Cero de Dani Martín. Te lo pongo en YouTube Music. Pónmelo, pónmelo. Querida María, moitísimas grazas por estar connosco no Comer e Falar Live e deixarte liar un ratiño. Muchísimas gracias a ti, siempre es un placer poder hablar contigo y bueno, un besazo fortísimo para todos los que nos estuvieron viendo y nada, mucho ánimo, fuerza y porque entre todos lo conseguiremos, ¿no? Podremos salir de esta lacra que estamos viviendo y continuaremos una vida normal y podremos quedar, como digo yo, para tomar un vino, que es de los mayores placeres de la vida. María, un bico enorme. Un besazo. Chao. Gracias. Chao, chao. Con tus abrazos. Ahora toca aprender cómo dejar de querer, saber borrarlo bien, que igual que vino fue, que hoy es cero. Quiero que todo vuelva a empezar, que todo vuelva a girar, que todo venga de cero, de cero. Y quiero que todo vuelva a sonar, que todo vuelva a brillar, que todo venga de Bueno, amigas e amigos de Comer e Falar Live, despedimos a María Caldelas. Estaba aquí escribindo a outro invitado que tenemos nun ratiño tamén hacia o final do programa, pero vou chamar a un señor maior que está por alá por Arousa, que é o noso. Aí vai, ella. Oh, aí está. Un aplauso grande para don Xuanquia Meixeiras, por favor. A ver, era que me aclare, vale, ahí está, ahora. ¿Qué? Ah, ahora. Que pasa? E xa sabes que isto de dúas pantallas, estas historias, para mí hai moita tecnología de Dios. Mirade, de verdade que é maravilloso liar a Xuanqui para estas cousas, porque acaba toleando da cabeza completamente. Acaba absolutamente toleando da cabeza. A que sí, Xuanqui? Home, tolerar, a ver. Eu o levo con tranquilidade. A mí non sei como levas ti, pero desde logo con tranquilidade. Bueno, o noso querido Xoanqui Ameixeiras, vale, te saluda por aí Bianca, dende Ourense. Opa! Pasa, Bianca? Como andas? Jesús Méndez, que Cansando un pouco. o tipo ese é famoso, dis Jesús Méndez. Opa, amigo, que ganas teño de veros, eh. Grazas, Rocío, Xuanqui, salúdache por aí Conchi tamén, Emilio Vila. Bueno, Xuanqui Ameixeiras é colaborador habitual do Comer e Falar, é amigo, é un personaxe famoso, é o de Estache Bo da TVG, xa sabedes, non? E estes días, pois, bastante chollo ten na casa. Joder, cara, pero disfrutando, cuidado, hai que mirar as cosas, ti me coñeces, hai que sacar o lado positivo sempre. Non estou mal, a ver, mira, estas son unhas aceitunas aliñadas que ten un veciño de Andalucía, trouxo un caldeiro delas. E canta. Onte, de verdad, estou pasando, que non, mal non estou, mal non estou. Non, sabemos, isto é a sesión vermú ou de caña, eh? Home, te jode, eu tomo as cousas en serio, tío. Imos chamar esta sección de cañas con Xuan Ameixeiras, eh? Bueno, aí, Bueno, tamén, mira. aí está o señor Víctor Blanco Bandullo, que pregunta quen é ese Xuanqui. Bueno, si o che contar. O que está al lado de José Manuel. Este. Bueno, Xuanqui, estes días tes tempo para verte ti na televisión. Si queres que se conte a verdade, non me vexo moito. É dicir, dame moita vergoña, eh? Sempre ves os defectos, non sabes? Pero bueno, está ben verse e corrixirse. Bueno, Xuanqui é un verdadeiro crack. Eu quero a este tipo, non podedes imaginar canto. Tiven a sorte de coñecelo fai uns anos e dende que nos coñecemos creo que eras persoas, pero sen dúbida, que máis conexión tiven, eu creo que na miña vida, non? Porque son un badana, se ti eres igual. Creo que nesa festa tamén estaba Víctor, non? Cruzat, non estaba? Sí, andan por aí tamén ese. Andan por aí, nesa mesma festa, o día que coñecemos, pode ser, coincidimos aí os catro. Pois eu creo que sí, pode ser. Foi alá en casa de Suárez, a casa de Suárez en Negreira, non? A ver, os viños os tomamos, eu lembro. Sí, Os sí. principio, os últimos non. Non imos a decir como. Di, hola Xuanqui Ameixeiras, que estaba a facer unhas fotos, Pepe Oliveira, di que estaba a facer unhas fotos de unha receita con conservas. Eh? Aí está. É o noso gran maestro das receitas con conservas, cuidado, eh? Joder, e como molan, como molan. E agora, neste tempo, sempre o digo, as conservas estas que moitos temos na casa, que están aí ao fondo, que non sabemos que queremos, que as deixamos por si alguén ven, non sabes? Non, home, non, quitades pa fora, claro. Caso. Abrir a botella ese de viño especial que tedes, a mí non me dura unha, eh? É a filosofía de vida. Josiño, caneamos moito. Caneamos moito. Eu vos digo unha cousa, como moitos dos cocinillas que temos como colaboradores do programa e que pasaron por aquí estos días, Pepe, Conchi, bueno, todo está Emilio, toda esta xente maravillosa, o de Xuanqui é de nota, porque os menús que fai na súa casa de xeito habitual, xa os quixéramos nós nos días especiais. Eu imagino que estos días nos que ademais tes que estar, estades todo o tempo na casa, estarás cociñando continuamente, así como normalmente cociñas tuppers casi para toda a semana ou cousas que vas preelaborando xa para toda a semana, estos días estarás aproveitando para cociñar cada día cousas, non? Sí, estou disfrutando además moitísimo. A ver, disfrutando. Falamos do coronavirus e demais, hai que disfrutar da familia. Eu enterrei un familiar, un tío meu, o luns, non? E non poden asistir ao tío que máis quería, non? Entón, pois penalidades as temos todos, joder, e temos que seguir lidiando, e temos que. Pero sí, que veña detrás, eu teño o caso de tres nenos que teño aquí detrás que non poden afectar dese xeito, non? Entón, se intentas, pois, si vos enseño ahora mesmo como teño a sala, teño con colchós, porque claro, teño que diferenciar o que é a semana, no, do fin de semana. O luns poñémonos as pilas, sargento de hierro está aí presente, vai. Entón, intentas levar, é unha das cousas que se ten que disfrutar, eu penso, non, en todas as casas e que se debería, porque eu a disfruto, e me molaría compartir, o sabes perfectamente, non disfrutas se non compartes, ou eu polo menos, non? Efectivamente. En este xeito están descubrindo cantidad de cousas. Fago moitísimas cousas pois que non tiña, en outros momentos non tes tempo. Fago hasta o pan. Estás facendo o pan tamén. E todas estas cousas, sí. Non salgo da casa, vos digo en serio. Bueno, xa veo monte marga. Xa dixe, cólleme 5 ou 6 kilos de fariña, la boa. Bomba. Pois, oye, que sepades todos os que estades aí conectados e conectadas, que podedes facerlle preguntas aquí ao señor da gorra, o señor Ameijeiras, todas as preguntas que lle queirades facer, podedes facelas aquí agora en directo comentando no Facebook Live. Por certo, Xuanqui, canto levades xa desta Chevó? Cantos programas levades xa emitidos? Pois desde... por número non o sei, a verdade. Pero desde setembro ata agora, bueno, está sendo moi aceptado a audiencia bo. Que pasa? Intentamos, saleu ben, é dicir, intentamos chegar a todos os povos de Galicia, a todos os mercados, buscar esas receitas sinxelas, dar un pequeno xiro con algún truco moi sinxelo, pero eu vexo que a xente o agradece. É dicir, temos competir ahora mismo, estar a un nivel dos cociñeiros que temos agora mesmo en Galicia, para mí me é imposible. Me é imposible primeiro porque non teño o tempo de facelo, nin de estar, nin tal. Sí que teño vontade, pero teño vontade de estar con de intentar visualizar todos os show cookings que hai, pero tamén teño a vontade de estar, non? Por exemplo, non, nunca vou estar nin quero estar. Para iso que facemos? Metemos no peto e un día que temos e tal, vamos a visitar estes señores, como pode ser Gerson, como pode ser Bruno, como pode ser Miguel, entendes? E apreciamos ese tipo de cociña, non? Mientras tanto, na casa temos os suficientes produtos para darlle pois outro xiro a unha receta, facer as receitas básicas, pero falar, dar a opción de como mellorar ou as alternativas. Non temos pemento, pero temos non temos cebola, pero temos outra historia. Entón penso que por aí vai a historia desta Chevó, e polos meses que levamos, pois a xente está pois moi agradecida, non? Mira, Xuanqui, claro. Decía por aquí María Zúñiga que deras a túa receita do pan, e Rocío AF que nos decía que levadura usas para o pan. Esa é miña irmá, se ela o sabe mellor que nadie, se é a que se encarga dos postres. Rocío AF, que casa estás falando, Rocío? Si ela fai uns postres que flipas, tío, de verdad, que alucinas, unhas tartas, joder, que está metendo contenido, non? Fariña de forza de toda a vida. Vas á panadería, pellas aí a fariña e máis o lévedo, e xa che dan a perfecta. Di Bianca que ten unha memoria maravillosa, e di, sabéis que así que todo se normalice, temos algo pendiente, non? Non me esquezo. Vai a ser un reto de carallo, porque Bianca é das rapazas que admiro moito, ademais. Sí. Nos tamén, porque, joder, aparte do a ver, de que estuvemos super a gusto nun concurso ali, tanto con ela como compañeiro, non? Pois, joder, o pasamos moi ben, disfrutamos dese concurso e tal. Entón aí surxeu unha amistade e, por suposto, unha admiración, porque eu vexo a cociña que fai e, bueno, chapó, é que non hai outra, tío, para ela. Espera, Xuanqui, seguimos falando agora, toca poñer algo de música. Elixe unha canción, anda, algo que che apetezca escoitar. Unha canción. Si non escolle, a ver, unha que coñecemos todos. Si non escollo por ti, Como? Que digo que se non escollo por ti, No, pon a de Malagueña Salerosa, pero cuidado, de chingón. Espera, a ver si me entende o cacharro este, Pero espera. Ok, Google, ponme Malagueña Salerosa de chingón. Claro, te pongo chingón, Malagueña Salerosa HD en YouTube Music. El estilo que no This is a classic. Esta. Malagueña Salerosa. This been chingón. Malagueña Salerosa. Venga, a bailar todo el mundo. Espera un pouco que a ver si trae con un bailarín para aquí, espera un segundito. Qué bonitos ojos tienes, debajo de esas dos cejas, debajo de Mírame esas cómo dos tengo. cejas, qué bonito. Cuántos ojos Bigote, mira, unha con bigote. ¡Guapa! E vestida de baloncestista, mira, mira, mira o neno tamén con bigote. Aquí non hai festa, di. O neno con bigote, pero vestido de bailarina, oiche. Bueno, qué arte, qué arte, qué arte. E aquí o crack tamén. E aquí o grande, aí estamos. Dando bigote, pero onte cumpreu 11 aniños. Xa. Oh, felicidades. 11 aniños, tengo rapaz, tío. Cuidado, Bueno, Swanky, con esa malagueña. Ven aquí. Ven, un segundo, ven. Pero aquí que Margarita, coño, ven, ven a saludar aquí tamén, ves. Bueno, un saludo para Marga, un aplauso virtual para ela, por favor. Un aplauso aquí virtual. Estamos todos, macho, non hai máis. Toda a familia, aí estamos en directo. Aquí no Comer e Falar Live. Swanky, antes de poñer esta canción, tiña pensado facerche unha pregunta. En todo este tempo que levas con esta aventura, que eu sempre digo que esa aventura xa comezou cando comezaches a estar no Comer e Falar, non? E a xente empezou a coñecerte por toda esa sabiduría que atesoras, unha sabiduría da que sempre presumes ter adquirido de alguén moi especial para ti, que era teu pai, non? E eu sempre tive en mente facerche unha pregunta que non sei por que hasta o momento nunca xa fixen, non? Pero que pensaría o teu pai si estivera véndote na televisión hoxe? Eu creo que non se sorprendería, é dicir, non é por min, sino por él. É dicir, meu pai é un tío de proxectos, entonces sacaba todos para adiante. Si quería un barco, sacaba un barco para adiante, non era, cuidado, que fun dunha familia humilde, non vos pensedes, que non é cuestión de cartos nin hostias, non, é cuestión de vontade. Quería un barco de vela e o tiña. Quería un barco motor para 6 personas e o tiña. Quería unha casa e fixo unha casa, que nada. Entón, era un tío de proxectos. Quería un bar e montou un dos mellores bares, joder, das tabernas que había en Fene, que era Marola, que, bueno, fai pouco, pois, ainda me lembraba, non? Esa xente, joder, nos anos 80 e tal, con as ovas de merluza, que era un produto de descarte, pois era hostia, a carrilleira de bacallao e todas estas cousiñas, a tortilla de berberechos. Era unha taberna onde non había zorza, nin había que eses produtos, non, que sí que son habituais, non? Era atípica. Entón, a partir de aí, joder, eu me quito o sombreiro con el. Para mí, non solamente foi un referente, sino eu penso que nunca chegarei, por moita tele que salga, a donde chegou el. Oiches, de feito, a tua irmán acaba de decir, eso xa cho digo eu, super orgulloso, é o seu reflexo. É así, Cuidado, Intenta ser. Cuidado. Swanky, imos facer unha pausa na nosa charla contigo e quero facer unha comunicación en directo agora cun bo amigo, un grandísimo amigo xa de fai moitos anos tamén, que ademais é pois un grandísimo actor, humorista, bueno, fai de todo este home, non? Que son o sei eu. Espera, vou a conectar agora mesmo cun verdadeiro crack e amigo que é Pepo Suevos, vale? Entón, a ver si temos conectado aí a Pepo, estamos chamando, a ver si se conecta, vale? E agora vos explico, agora vos vai a xenda a terra. Agora vos explico porque estou chamando a Pepo, vale? Non sei si estará ahora mismo pendiente, estámoslo chamando aí a ver si se conecta. Bueno, vou vos contando, é que Pepo pois colleu o virus, ten o coronavirus, coincidiulle estos días por moitas cuestións viaxar a Madrid nos días previos a todo o confinamento, e claro, tanto vai o cántaro á fonte que ao final pasou o que pasou. Non sei se conseguimos contactar con el, imos a tentalo outra vez. Bueno, Pepo pon que non está disponible. Bueno, imos a tentalo outra vez, porque estaba aí pendiente de que o chamáramos, Entón, precisamente queríamos falar con el para ver como está levando todo isto, vale? E queríamos facelo precisamente no programa. Estamos chamando outra vez a Pepo a ver se hai sorte. O que son as cousas, Swanky, o sea, que o teu traballo te leva a moverte dun lado para outro e ao final, pois, esta é a comprobación clara que xa falamos estes días do que implica De como cal é o método máis directo para que un virus como neste caso se mova dun lado para outro é nas viaxes. As viaxes, madre carallo, sí. Sí, pero ahora mesmo xa sabes, en 24 horas estamos. Claro, non son capaz de conectar, a ver si consigo. Esto estámoslo facendo todo en directo, sobre a marcha, como podedes comprobar. Pero pois son cousas que pasan, xa sabes o que hai. Es algo que estou pensando eu, que levo pensando e falei con Marga, Marga me dixo que sí, que xa había algunha historia de investigación, non? Sería hostia interesante de que empezara a investigar o impacto climático, que eu seguro que están facendo, o que pasa é que non está chegando moita información. Pero temos que sacar a parte esa, sabe, esa parte que é tamén moi preocupante. Cando remate isto, a economía vai quedar moi fodida, pero tamén temos que pensar no planeta. Creo que temos unha oportunidade única para facer un estudio a nivel local, comarcal, estatal, mundial. Entón, non sei se se está facendo. Xa sei que non ten nada que ver ca gastronomía, pero eu aproveito, xa me coñeces. Espera, creo Ah, que mira. aí está, aí está. Uns estamos aquí sentados. Que pasa? Amigas e amigos, vos presento a Pepo Suevos. Imos aplaudir, Suanqui, ti máis eu, veña. Que tal? Ánimo, veña, amigo. Onde miro? Onde miro? Ti tranquilo, eu estou por aquí, o que pasa é que ves a miña cociña, vale? Ti míranos os dous. Non podes poñer outra cousa de fondo, Gañán. Non teño, Pepo, non Polo teño. menos ordenada, carallo. É unha vergonza esa cociña. Xa sabía que me arriscaba, que se chamaba Pepo, riscábame a que empezara a narrar o que ve de fondo, vale? Era o risco que tiña que correr, eh? Se te Pepo, puxeras ti diante, como estamos aquí. Aquí, así estou adiante ahora. Ahora sí, ahora vemos che unha cella. Pepo, compañeiro, Que pasou? como Que estás? tal? Como estás? Estou deitado, que teño unha habitación pouco preparada para cousas deste. Espérate, voume poñer máis cómodo, polo tema da columna, mira, así. Aí estamos. Bueno, estamos, teño que buscar a habitación ahora. Ahora, aí está. Ahora sí. Bueno, Ahora sí. Pepo Suevos, que é un grandísimo actor, un grandísimo profesional, que leva estos últimos anos que non para dun lado para outro, que fai pouco que celebrou o seu 20 aniversario, non? Nada máis. Correcto. 20 anos dándolle duro aos escenarios. Si eu, todos temos un oscuro pasado, vale? E o oscuro pasado de Pepo e meu estaba nas portas das discotecas, eh? Eu algo sei, eh? Efectivamente, foron anos de nocturnidade, alevosía e, sobre todo, moito cacique con cola. Efectivamente. Bueno, Pepo, agora falamos do teu traballo e todo isto, pero bueno, anunciabas ti precisamente nas redes estos días, pois que sí, que te fixeran a proba e que tiñas este maldito virus que veu todo precedido precisamente de viaxes por traballo previos os días de confinamento, non? Bueno, xa unha versión un pouco libre. Estuve de viaxe e antes de... Bueno, primeiro, eu di positivo porque eu sempre fui moi bo estudiante e eu non fago unha proba para non aprobala. Entendes? Eu ata o carnet de moto, se vou e pasa calo, non, aquí non ando con aspas. Pero despois, o tema é que eu estuve en Madrid circunstancialmente, pero non foi por traballo, foi facendo unha escala nunha viaxe máis longa. Estive en Estados Unidos, que fui visitar a miña filla, e fixen unha paradiña, unha escala en Madrid de 5 ou 6 horas, que nin siquiera pasei no aeroporto, porque ao final decidí coller unha habitación e meterme ali a botar unha soneca, ali nun hoteliño de Barajas, e o carallo. E eso foi o meu paso por Madrid. Eu creo, bueno, para que tamén se vaya concienciando a xente que eu collín aquí. O sea, de que Madrid sexa zona cero en España pareceme moi ben, pero aquí desde mediados de xaneiro está vindo xente de Italia, de Madrid, de China, e de todos lados. Entón isto está infestado. Isto non hai outra, ou se extreman as precaucións a tope non lle tocas a nada, e se lle tocas algo despois limpaste ben, ou calquera barandilla de calquera parque de Galicia a día de hoxe ten bichería. O sea que eu teño a teoría. De que o collín aquí xa. Porque ademais polo tempo, porque isto dis que aguanta 14 días. Se eu collera en Madrid, ata que eu tive os síntomas pasaron 10. Desde que eu estuve en Madrid ata que collín os síntomas, ata que se manifestaron, pasaron 10 días. Paréceme moito tempo de Dios para que se manifestara nada aí. Que se fose así mellor, porque entón quere dicir que xa estou limpo. Claro. Pero bueno, está de días, penso, eh? Pero bueno, ten razón, claro. Home, paréceme moito, se dura 14, que conseguira facerme algo de síntoma o día 10, paréceme moi raro. Pois xa debía ter un desgaste de pelexar aquí cos anticorpos e todo isto. Non sei, a min de todas dame a sensación, como eu no traballo estou en, digamos, en zonas tumultuosas de moita xente, moito cariño, moita aperta, moito facemos un pacote, tal e cual, eu botolle máis culpa á fin de semana esa do 6, 7, 8 e non á viaxe a Madrid. Pero bueno, é igual, o importante é sacalo do medio e xa pouco me queda. Cando detectaches que tiñas síntomas ou cando te empezaches a topar mal? Que sentiches? Quero dicir, que foi o primeiro que che afectou? Pois mira, o venres día 13. O venres día 13 empecé a ter un pouquiño de fiebre, pero nada, o sea, 38, e medima porque tampouco tiña eu ningún malestar así fora do físico, porque físicamente sí que estaba un pouco apalancado, pero porque esa semana, precisamente, como estuvera fora, tiña moito chollo atrasado da aldea, tal, tal, empecé a facer deporte outra vez, que levaba tempo sin facer, bueno, estaba un pouco tocado muscularmente, digamos, pero eu chequei no eso. E empecé a toser, pero moi lixeiramente, sabes, cousas moi espalladas cada 3/4 de hora ou unha hora, o sea, nada de grandes ataques de tos, nin... pero de vez en cando, pues, vale, quedaba aí, e daba a media hora, cousa pequena. E entón, súmalle eso, o dolor muscular, o de estar en Madrid, entón xa dixo a muller: "Vamos buscar o síntoma que queda, fiebre tes?" Dixen: "Eu non creo". "Bueno, mide por si acaso". E entón tomei a temperatura, cando tomei a temperatura, efectivamente, dou 38, entón chamamos, e a verdade é que tal como estaba eu, pois a idea era deixarme correr, que sería o lógico, creo que había xente moito máis preocupante, porque eu en ningún momento me sentí nin siquiera mal, sabes? Nin problema respiratorio, ni nada, no, nada, de nada. Entón, moito menos que algunha catarreira ou algunha resaca que temos collido xuntos. Eres fumador, Pepo? No, señor. No. No. É que eu sí, por eso. Nunca tuve ese vicio. Pepo é un... Carallo. Pepo é un... pensar que tiña outros. Pepe é un deportista, o sea que non hai problema ningún. Sí, no, en principio non lle teño ningún medo a esto. Bueno, ahora xa nada, ahora xa levo sin fiebre desde o domingo, quero dicir, son 6 días asintomático. Supoño que xa iría a tomar polo cu por aí adiante o bicho. Ahora hai que cumprir os prazos estipulados e nada máis. Pero que pasa? Que o que vos dicía antes, a min creo que me fixeron a prova polo feito de estar casado cunha enfermeira que tiña que ir traballar. Entón, claro, non é de recibo ter dúbidas cando despois pode ser ti o propio que meta o bicho ali no hospital. Bueno, imagina que eu teño, entón, desde o momento que me fixeron a prova, se le dixeron a ela: "Na casa, acabouse vir traballar". E entón por eso me fixeron. No, si non pasaría sin pena ni gloria. E a túa muller Todo este baño de popularidade que me estou dando non o tendría. Estou pensando cando acabe, estou pensando se non dar unha roda de prensa e dicir que inventei todo. Porque é increíble. Multiplicaríase por dous a popularidade, macho. É que é unha locura a cantidade de xente que me está chamando, que me está seguindo, que me está... Bueno, non vamos a facer nada na tele non sei cantos meses e ahora de esta semana catro programas. Son estas cousas que pasan. Bueno, Pepo, antes de rematar, a túa muller fixo a proba, imagino, ten tamén o colleu ou ao final salvou? No, miña muller está en cuarentena igual que a min, entón dase por feito que o ten, sen corroborado, pero vamos, que o non salir de aquí, supostamente se contaxiei, pois xa está. E se non a contaxiei, pois xa non a contagio. Oye, Pepo, pois se che parece, a semana que ven voltamos a falar para ver como estás xa recuperado e xa falamos un poquinho máis con calma tamén de ti e dos proxectos que van saindo por aí ou que tes previstos. Paréceche? Bueno, o proxecto si a corto plazo é que me deixe salir. Sí. Ese é no que estou máis volcado. Pois a semana que ven voltamos a falar, vale, Pepo? Moi ben. Oye, unha aperta enorme. Cuidado moito. Chao, chao. Cóidate moito. E limpa a cociña. Que sí, oye, que sí. Será posible. Cuelga tú, cuelga tu corazón. Vale, a ver si sei onde é. Espera. O grandísimo Pepo Suegos. Como é, hai que Aí o tedes. adivinar fotos, eh. Bueno, Pepo, bueno, si contamos un día as aventuras de xuventude que temos, un gran loitador, porque Pepo traballou de moitas cousas, pero sempre tivo na súa cabeza que quería dedicarse ao espectáculo, ao humor, os monólogos, o cine, a interpretación, e o fixo, eh? O fixo sen dubidar un solo momento, cada ano seguía insistindo, facendo outro tipo de traballos, e hasta aquí, non? E agora, pois, afortunadamente, o vemos en moitos proxectos, acaba de celebrar ese 20 aniversario facendo 20 actuacións durante 20 días seguidos con diferentes amigos, unha historia bonita. Xoanqui, a ver, este programa non ten limitación de tempo, o sea, imos un pouco sobre a marcha, é unha hora, hora e algo. Pero quería pechar con Xuanqui con algo que imos a facer todos estos días, vale? Aparte das charlas e de invitados, hai un grupo de persoas que son máis afíns ao comer e falar e ademais amigos que nos van a regalar unha receita cada día, vale? Ou ben contada ou ben nun vídeo. E hoxe inaugura a sección esa de receteiros comer e falar live, pois o maestro Xoanqui Ameixeiras, co cual queremos bravo, que lle propoñas aos nosos seguidores a túa receita de hoxe. Xoanqui. A de hoxe complicada facer así dun día para outro. A ver, escribín ahora unha receita, non por nada, sino porque fai uns días subín a Instagram unhas linguas de bacallao, joder, que... Bueno, pois son estas cousiñas que moitas veces non sabemos que facer con elas ou as maltratamos un pouquiño. Eu quería diferenciar que na miña casa a lingua de bacallao se chamaba a cococha, non é isto, non? Cando poñemos como tapa e demais. Pero na parte interior ten o que é verdadeiramente a lingua. Lingua cococha pasa igual, pero a lingua aparece no meu Instagram unha foto, son unhas cousiñas así pequeniñas que é coláxeno puro e non ten chicha. Entón, bueno, quería traballar un poquinho con elas, daquela eu na casa as fixen para os cativos, entonces sabes o proceder para que non salgan os líquidos, non? O máis doado de todo, fariña, ovo e tira para a tixola. Están riquísimas, están... Claro, é unha explosión dentro da boca brutal. Se iso queres engadir un pouquiño de tomate nunha tixola de barro, nunha cazoliña de barro, metelo ao forno un pouquiño de cebola previamente pochada, vale. Por aí non vai a receta. Seguí pensando un pouquiño en como facelas. Pensei en faceles un ravioli, non? Entón, meter a lingua en cru un ravioli que leva un proceso de cocción de 3-4 minutos, como moito, non? O ravioli podemos facelo, xa sabedes, non? A fariña, ovo, sal, un pouquiño de auga, pero se temos na casa un pouquiño de nori, de alga nori, ou un pouquiño de outras algas, nun principio suaves, non? Como pode ser, pois, por exemplo, espagueti de mar en seco, todo eso en pó ou triturado, e misturamos ca masa, aí temos a masa. Facemos o ravioli, simplemente nun principio ca lingua de bacallao, eu creo que unha salsa vizcaína ben feitiña, cun caldo concentrado da cabeza de bacallao iba a quedar espectacular. Por lo tanto, facemos un caldiño con esa cabeza de bacallao e pouca auga, un par de vasos de auga, que nos vai axudar para ligar unha salsa vizcaína que a sacamos a través, pois, desa lata que temos de pemento choriceiro aí na neveira, pois, no fondo da estantería, pois aí falamos con esa latiña e con eso simplemente unha cebola cortada en brunoise, moi pochadiña, un dente de allo, un pouquiño que teño aquí para apuntado para o pemento choriceiro, salpementar e ligar a salsa con ese caldo curto. E de aí é onde sumerximos despois os raviolis. Eu que son un pouquiño bravo e me encantan moito o rábano picante, non? Si cubrimos por encima con uns brotes de rábano picante, eso sería espectacular. Vosotros viredes, a ver. É un xeito moi sinxelo, non? De facelo. E bueno, é unha cousiña máis. Mirade no Instagram, porque eu penso que vos podo enseñar, non? Que están aquí, as teño aquí. A ver. As linguas de bacallao é algo que non se coñece moito, pero que, joder, que están, son eses bocados que colles, eu sento a Marguiña comigo, abrimos unha botella de viño, un anaquiño de pan, e tomamos tres ravioles deses, cada un, xa vamos feados, pasamos de carallo, feliz de vida. Falando, son bocados destes de placer, non sei se se ven, verdad? Sí. Sí, si buscades a Xoan Ameixeiras no Instagram, o podedes ver, vale? Esa receita, como este vídeo queda colgado agora, podedes voltar a velo, se non escoitachedes todo ben, pois tomar ben nota de toda a historia. É a primeira das receitas que faremos dos nosos receteiros de Comer e Falar Live, con, neste caso, con Xoan Ameixeiras. Xa temos algunha. Non me perdo unha, cos que hai detrás. Aí está, no, aí está. Eu sei que hai detrás unhos cociñeiros que manda carallo. Oi, bueno, entre outros que están agora mesmo en activo, eu fai moito tempo que non vexo en activo a Víctor, joder, a Vicaña e a eso, eh? Víctor Bandullo, a ver se espabilas, eh? Pero por lo menos algún así, en petit comité. Non, como quen saca unha guitarra nun bar, joder, e toca pa catro. Efectivamente. Bueno, oye, Xoan, que antes de rematar, lembrar que hoxe no Comer e Falar Live das 8 da tarde faremos unha sesión Comer e Falar Live con Pepe Solla, vale? Estaremos con él, charlaremos, botaremos unhas pezas, charlaremos un ratiño, pasaremos ese rato agradable que facemos todos os días, igual que agora ao mediodía, deste Comer e Falar Live. Querido Xuanqui, nunca me canso de agradecerche absolutamente todo. Absolutamente todo, de verdade, Xuanqui, pero sobre todo a túa amistad. Porque eso é eso é algo que para min é fundamental, non? E nada, que voltaremos a falar estos días, porque terás que darnos algunha receita máis, contando cos días que nos quedan de confinamento, pois é o que nos toca. Eu lembrar a todo o mundo que de vez en cando ao longo do día tedes que facer isto, eh? E despois de falar con Xuanqui sempre me pasa o mismo, que me sube a temperatura. Entón, poste quente, claro, ven allí, anda. Voume tomar a temperatura, vale? Eu poño aquí o tal, ti fai o mesmo, Xuanqui, todos facede algo. Unha baixar. Ao longo do día. Eu vou baixar. Sí, ti vas baixar a temperatura. Bueno, pa despedir, vou poñer eu a canción, vale, Xuanqui? Vale, amigo. Espera, oye. Espera. Ok, Google. Ponme Highway to Hell de ACDC. Highway to Hell de ACDC. Te lo pongo en YouTube Music. Pónmelo, por favor.